O Grupo dos Nacionalistas registrou esta mañá no Concello de Chantada unha moción para debater en pleno. Trátase dunha iniciativa encaminhada a rexeitar o decreto publicado o 1º de agosto no BOE que grava os préstamos de obras en establecementos públicos encaminhado a remunerar os autores polo acceso a súas obras. Esta moción tamén se levou aos Concellos de Monforte e Sober. En principio, para enseñar de protesta e que, que, bueno, que o Pleno do Concello, que toda a corporación, se manifeste sobre este sobre este tema, non? En agosto, o 1 de agosto deste ano se publica no, no boletín oficial do Estado, pois un canon, un, un cargo eh, de cartos e que o que fai é eh, cargar a lectura, non? Pois a cargar a lectura as bibliotecas son unha, bueno, unse, un o lugar onde eh, a xente está adquirindo coñecementos, a xente lee, a xente, por, bueno, consulta e o que non nos parece de recibo é que un goberno pois cargue contra, contra un dereito de todos os cidadáns como o dereito á educación, unha vez máis. Bueno, polo visto, eh, dependendo do número, incluso do número de volúmes que podamos ter na biblioteca, pois o, a biblioteca vai ter que pagar un canon pois, sobre, este, sobre estes volúmes, non? O Concello de Chantada son uns 11.700 libros os que temos na, os que temos na biblioteca, e se si hai que pagar raza céntimos por cada libro, pois pues salen unha cantidades que rondan os 1.800 e pico euros ao ano. Non? Dito así, non parece unha cantidade non parece unha importante, non? pero é unha cantidade que sigue salendo dos impostos de todos os cidadanes, e un imposto que grava a lectura, non? o saber que grava a posibilidade que eu teña de ir a unha biblioteca porque non teño posibilidades en outros sitios, na miña casa, eh, de, pues, de ter unha serie de libros para poder consultar. Non? Segundo o vocero dos nacionalistas, é un atentado contra a cultura e pretenden que o Pleno se opoña a esta medida e pida a exención das bibliotecas públicas a este gravame. Non será no Pleno extraordinario previsto para este martes, en o que se elevan diversos asuntos económicos de trámite e urxencia, pero previsiblemente debaterase cando se convoque o Pleno ordinario correspondente. Cando a biblioteca compra un libro, paga direitos de autor, Bueno, pois pues aparte dese de pago de dereitos do de autor hai que pagar ora outro canon por cada libro que ti compres para a biblioteca. O ano pasado se compraron algo así como 200, 200 libros, bueno, pois pues xa se está pagando o dereito do de autor sobre esos libros, bueno, pois pues ora unha vez máis hai que volver a repagar todo isto, non? Creemos que é unha injustiza e y... Neste caso a propia biblioteca municipal ou a administración local tamén pagaría unha mínima cantidade por cada préstamo dunha obra. Tamén se graban os préstamos, cada cada persona que vaya a buscar un que vaya a sacar un libro, que vaya a leválo para casa, para a súa casa para ler, eh, vai ir grabado, vai ir grabado con unha con unha con unha cantidade, non? Non unha cantidade así visto, que parezca discutir por 4 céntimos, non é, pero non somos 4 céntimos, son a cantidade de cartos que lle poden repercutir na propia biblioteca. A biblioteca ten unhas ten uns orzamentos non son moi grandes, E se si deses orzamentos que apartar unhas cantidades para facer fronte a un canon, estamos falando de que iso xa pode ser importante unha biblioteca pública, eh, non debe de ter nunca, creemos nos que non debe de ter nunca este tipo de gravámenes, non?